Ponemos en, en marcha o primeiro programa. De innovación dentro, dos marcos, eh, dentro del marco FEDER 2014-2020. Eh, OCDETI, eh, a través de la Secretaría de Estado de Innovación, eh, lanza la tercera convocatoria del programa Interconecta, un programa de innovación empresarial que tuvo un éxito eh, muy importante en eh, las anteriores convocatorias. Más de 400 empresas están a desenvolver proyectos de innovación. Eh, por lo tanto, esta nueva convocatoria es una nueva oportunidad de, para que efectivamente nuestro tecido empresarial o nuestros centros tecnológicos teñan a oportunidade de participar en proxectos de innovación que eh, revirtan unha maior competitividade do noso tecido productivo. O máis importante, lóxicamente, é non só aposta aposta do punto de vista da convocatoria eh, nas axudas económicas, sino fundamentalmente a implicación, a colaboración, neste este caso, do CEDETI e da propia Asencia Galega da Innovación para ofertar ás nosas empresas efectivamente unha oportunidade para que poidan investir en innovación e, polo tanto, o noso tecido productivo sexa máis competitivo. Hai un asetivo claro por parte do goberno que é xerar máis industria a partir da innovación, a partir da, da competitividade. En ese sentido, lóxicamente, o desenvolvemento deste programa Interconecta na súa terceira edición é, como digo, unha nova oportunidade para que o noso tecido productivo poida presentar estes eh, proxectos de innovación e, polo tanto, que haxa máis posibilidades de transferir coñecemento ao mercado e, polo tanto, con máis innovación, con máis competitividade e con máis industria, fortalecer a nosa economía, crear emprego de calidade e tamén incrementar as exportacións que Galicia nestes momentos está a desenvolver.